No veo conciencia, me sospeito de un hombre. Voz que una coca agonía enunciada, barullo penetrante, beizos que cortan con miradas. Quen tamén estivo o sábado na apertura da mostra Raias de Silencio no Pazo de Sabadelle foi a escritora e mestra Rochín Novoa. A presentación do seu libro Instants tivo lugar no marco dunha noite para a escultura de Luís Loureira, as pezas de folla de lata de Fernando Reboredo, os contos de Anxo González Guerra e as obras plásticas de María Xosé Domínguez, así como a poesía de outros creadores galegos como Eva Xanín, Carlos Rafael ou María Xosé Fernández López. É un poemario que surxe para a vida de hoxe en día super rápida, entón son poemas tan sumamente cortos de unha liña, non chegan a ser haikus, pero dunha liña, dúas ou tres, que bueno, como presentar Instants el solo, levaría menos de 10 minutos, é dicir, enrollaríame ou máis que realmente recitar cada un dos poemas que hai aí dentro. Entonces, bueno, ven un pouco acompañado de dos libros anteriores, de Muller de Babel e de Farrapos de Boneca. Diferente como te enorma, para que sangres cada segundo que che den, e ti, inconsciente, tiraches. Me encanta experimentar e facer cousas novas e eu os únicos límites que teño é que cando chamen unha porta me digan que non. No momento en que me van dicindo que sí, pois probamos de todo. Que queda ben, pois xenial. Que non, pois non, vos nos diredes. Seguimos no mesmo recuncho, agachados. Sendo nosos mesmos, somos tan distintos. Sequeira flor que me deches, mordendo teu amor, como se por confusión blasfemaras. Tens a chave, non entras, non sabes. En nada, non pasa nada.